Hoxe tocou buscar petroglifos e me sorprendeu porque hoxe ando era por aquí fai tempo, pero claro, agora a xente pues, se aquí se ode poñe en valor, se fixe unha plantación, ata non sei se o mellor non serían descubertos nesa época, apareceu-me información de varios conxuntos, non? E un deles é este, de Sanfins, lle chaman. Estou aquí en Antas de Ulla e me quedei asombrado de que nesta pedra aparece unha chea de laberintos. Aquí tenes un. Tamén por ali hai unha chea deles, non? Se ven perfectamente. A mí non me gusta moito andar por arriba desto porque xa os homens dos miles de anos que levan aquí sufrían bastante como para que ahora veñamos se veña eu ou outra persoa así en plan carneiro e ainda por encima poñámonos a brincar e tal. Mellor a ver se duran outro tanto como os miles de anos que levan aquí, non? Pero fantástico o conxunto, fantástico, fantástico. Aparte se ven depois xa pondei fotos e bueno, máis detalles de dos conxuntos que hai aquí, de laberintos, pero neste se ve fantásticamente ben. A veces hai que intuir algún entendido, hai puxeches fotos e tal destes petroglifos e non salen ben. Bueno, sale o que sale, hai determinados días que nunhas determinadas condicións se ve mellor. Se vamos de noite axudados nunhas lámparas, aínda se ve mellor. Se é na posta do sol, teño comprobado que aínda se ve mellor, pero xa que aquí ás 4 da tarde, pois hai que conformar co que aparece ás 4 da tarde. Pero neste, eu creo que a calquer hora que se veña, aparte, fixeron as pistas por aquí en boas condicións, que é, bueno, doado chegar, no, señalización non hai, pero bueno, un poquinho de axuda do Google Maps, creo que se pode chegar ao sitio. Ainda hai varios nesta montaña, hai varios conxuntos máis que vou por deles. Ben, darche. Sanfins, creo que depois eu, Antas de Ulla. Hasta logo.